Bueno, fago este vídeo para darlle as gracias a todo o personal sanitario do Hospital Montecelo de Pontevedra polas tareas que están desempeñando, os seus postos de traballo que están desempeñando. Se lles nota que están altamente cualificados para que cada un poida desempeñar o seu posto de traballo que ten asinado a súa tarea. Tamén que gracias pola confianza, cariño, amabilidade que teñen cos pacientes. Incluso cando se les presenta un momento de emergencia cun paciente que xa saben actuar rapidamente, saben como facelo, saben que rapidamente que clase de material teñen que usar, como usalo, como actualo, etcétera. O sea que polo que eu mirei estes días, unha maravilla. E o trato, cariño, amabilidade e confianza que teñen e lle dan ao paciente. Pois enhorabuena, sanitarios do Hospital Montecelo de Pontevedra. Incluso tamén os sanitarios e condutores das ambulancias, mesmo cando trasladan un paciente enfermo ou que xa unha caída ou que xa, ou cando trasladan a unha persona con COVID-19, todo ese tempo que emplean para desinfectar os seus vehículos e todo material e equipo sanitario que levan dentro deses coches, solamente todo ese tempo que emplean para desinfectar todo, ese tempo para eles é moi valioso, porque nunca saben cando poden ter un aviso ou unha chamada para trasladar outro paciente ou un accidente ou que sea. Todo ese tempo que emplean os condutores e sanitarios da ambulancia, todo ese tempo que emplean para desinfectar os seus vehículos e material e equipos, para eles é moi valioso, aunque hai moita xente que non o conozca, non quere reconocer, ese tempo para eses señores sanitarios é moi valioso. Outra cousa que tamén me gusta bastante, que ahora en outros hospitais non sei, eu estou me referindo ao Hospital Montecelo de Pontevedra, que é onde mirei, que ahora falle as PCRs tanto aos pacientes como aos familiares dos pacientes que teñen ali, pero ahora les van tanto por todas as plantas como por todas as habitacións. Enhorabuena, iso está moi ben feito, me gusta moito, porque xa ten habido comentarios, incluso ten salido nas noticias, que hai xente que ten as dúas vacunas postas e con esta nova cepa que está habendo que lles afecta igual. Señoras, señores, jóvenes, refírme a todas as persoas de todas as edades. Aunque se teña as dúas vacunas postas, por favor, usade sempre mascarilla. E usade igualmente mascarilla, aunque se teña as dúas vacunas postas. Eu teño as dúas vacunas postas. Teño certificado de vacunación. Eu sigo usando igual a mascarilla.
vaya donde vaya, fale con quen fale. Eu sigo sempre usando a mascarilla. A que non lle guste? Que non me dé pa min. Pero a mí non me vale nada. Non é como moitos, eu teño as vacunas postas e estou inmunizado. Non é tan fácil. Que non se fían. Aunque se teñan as vacunas postas, por favor, usar sempre mascarilla. Bueno, pois isto é todo. De novo, dalle as grazas e a enhorabuena a todo o personal sanitario de Montecelo pola gran labor que están facendo e desempeñando cos pacientes que están atendendo e que xegan así. Enhorabuena ao Hospital Montecelo.